Bueno, empezamos. Moi ben, bos días, rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia. Paso, como sempre, a darlle conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, a proposta da Consellería de Facenda, no final do proceso, aínda que a intervención e a xestión foi por parte da Xunta de Galicia a Consellería de Cultura, é o que nos levou a darlle o visto e prace a adquisición do Cine Fraga de Vigo en colaboración coa Diputación de Pontevedra para destinarlo a fins culturais. Bueno, acordo xa adiantado na reunión que mantiven co presidente da Diputación de Pontevedra a semana pasada, o se faise efectiva a parte que lle corresponde para poder asinar o correspondente acordo, a parte que corresponde á Xunta de Galicia. Como xa anunciábamos a semana pasada, vanse destinar 9,3 millóns de euros a compra, dos que a Xunta aportará o 51% e a Diputación de Pontevedra o 49% restante. Cun obxectivo claro, que é rehabilitar no que sexa necesario, aínda haberá que facer obras de rehabilitación, este edificio emblemático de Vigo, coa intención de convertelo nun centro cultural pioneiro e de referencia para todo o noroeste de España. É un edificio con máis de 80 anos de historia, leva pechado dende o ano 2001 e conta, dende logo, con moitísimo potencial para, como decía, ser un centro pioneiro e referente na celebración de eventos e actividades culturais. Unha vez accedida a propiedade, iráse diseñando o plan de usos, pero, bueno, por darles algunha pincelada inicial, a previsión é, dende logo, aproveitar o que xa está feito e restaurado. Hai un auditorio de 1.600 butacas, un foso de orquesta que vai permitir a realización de moitísimos espectáculos culturais de dimensión, xa estamos falando de 1.600 butacas, como decía. Hai unha antigua sala de festas que haberá que reconvertir en espacio para exposicións e actividades artísticas e moitos espacios anexos para todo tipo de proxectos culturais. En definitiva, unha gran oportunidade para recuperar un edificio emblemático e darlle un novo pulo á cidade de Vigo no aspecto cultural e a toda en moitos aspectos a toda Galicia. Cambiando de acordo, tamén a proposta da Consellería de Facenda, hoxe acordamos destinar 8,6 millóns de euros a dúas liñas de axudas que buscan as dúas mellorar a conectividade. Unha delas nos polígonos industriais e outra en edificios construídos con anterioridade ao ano 2001. A que se refire a polígonos industriais son 4,5 millóns de euros para que as empresas situadas en parques empresariais poidan mellorar a súa conectividade e leválo hasta 1 giga. Poden recibir ata 60.000 euros de axudas para poder mellorar a súa conectividade. E, por outro, decía que son dos liñas de axuda, hai outra de 4,1 millóns de euros para destinada a edificios, como decía, construídos antes do ano 2001, que busquen adaptar as súas instalacións de telecomunicacións tamén para mellorar a súa conectividade. A cuantía máxima son 23.800 euros. É unha axuda de fondos que proveñen do Goberno Central, bastante pouco flexible, por certo. Xa lle solicitamos varias veces ao Goberno que se pudera chegar a máis beneficiarios, máis flexibilidades na solitude, na execución, nas cuantías. Bueno, ata agora non foi posible, agardamos que esta axuda, que é importante, se poidan flexibilizar eses criterios para poder chegar a cantos máis usuarios, mellor. Cambiando de acordo, a proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe acordamos un convenio para colaborar coa Autoridade Portuaria de Vilagarcía na execución do chamado Centro de Recepción a Peregrinos Náuticos na actual estación marítima de Vilagarcía, que será rehabilitada para poder pasar a ter este novo uso. Son 820.000 euros aportados pola Xunta de Galicia e que servirán para demoler os dous edificios actuais desta estación marítima. Ahora mesmo hai oficinas ali, unha escola de piragüismo. Farase unha restauración integral no peirao de pasaxeiros e tamén se aproveitará para, unha vez que este funcionando este centro de recepción, digitalizar os seus recursos para mellorar a experiencia dos visitantes que ali acudan. A aportación económica da Xunta de Galicia, despois a xestión e mantemento corresponderá á Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Novo acordo, outro acordo, cambio de acordo, a proposta da Consellería de Educación, hoxe demoslle o visto e prace a seguir aumentando os centros educativos galegos sostidos con fondos públicos, é dicir, tanto centros de ensino público como centros concertados, para seguir
aumentando os programas de plurilingüismo no vindeiro curso. Co acordo que tomamos hoxe, imos chegar a que o 75% dos centros educativos sostidos con fondos públicos en Galicia teñan algún tipo de programa de plurilingüismo, que supón, como saben, que un terzo do horario lectivo sexa impartido nunha lingua estranxeira. Van ser 511 centros con esta ampliación que hoxe acordamos no vindeiro curso que teñan que pasen a ser centros con un programa de plurilingüismo. 250 en educación infantil, 460 en primaria e ESO e 15 en bacharelato. Os que habería que engadir, ademais, os centros de FP que non están neste cómputo e que, por dares unha idea, o ano pasado eran 26 os que teñan un programa de plurilingüismo e prevemos que este ano a cifra sexa maior. Recordo que hai outros recursos tamén para fomentar o aprendizaxe de linguas estranxeiras, auxiliares de conversa, o vindeiro curso imos chegar ao número máximo a toda agora, 655, e tamén as seccións bilingües, que é a posibilidade de que unha materia, un conxunto de materias, sexan impartidos de maneira bilingüe. Non todas as materias, sino un conxunto de materias concretas. Por dares unha idea, no curso que acaba de rematar, houbo 5.300 seccións bilingües en centros sostidos con fondos públicos e prevemos que o ano para o vindeiro curso esta cantidade aumente. Outro acordo importante en materia de educación que ten que ver, ademais, coa aposta constante da Xunta de Galicia por fomentar a formación profesional, é o que nos leva a transformar a Escola de Cantería de Galicia, que o ano pasado foi transferida dende a Diputación de Pontevedra á Xunta de Galicia, transformarla, como decía, nun centro integrado de FP. Que son os centros integrados de FP? Son os centros educativos que especialízanse nunha determinada familia profesional, nunha rama profesional concreta entre as FPs e que se converten no centro referente nesa familia profesional. Dende o ano 2009 vimos consolidando este tipo de centros integrados, de feito pasamos, había 9 no ano 2009 a 28 a partir do vindeiro curso, engadindo este centro de cantería de Pollo. A Escola de Cantería leva aberta 44 anos, era da Diputación Provincial ata o ano pasado, que asumimos a súa titularidade, e a asunción por parte da Xunta de Galicia desa titularidade, xa trouxo moitas ventaxas de inicio. Por exemplo, as ensinanzas que ali se impartían, unha vez que foi asumido pola Xunta de Galicia, pasaron de ser formación non formal a dar dereito á acreditación do ensino mediante un título oficial e tamén a darlle posibilidade aos antigos alumnos que xa finalizaran os seus estudios a poder homologar de xeito oficial a súa experiencia profesional e ter algo máis que un título non formal. Agora damos un paso máis, queda integrado na rede de centros integrados de FP, como decía, o que vai supoñer que se converta no centro de referencia na formación no que se refire á construción e restauración de edificios en pedra e tamén no centro de referencia en canto á cantería artística. Pasar a centro de referencia vai supoñer que haxa 4 novas titulacións, que van ser a titulación de alta especialización en pedra natural, de cantería, o ciclo básico en reforma e mantemento de edificios e despois 2 ciclos de FP dual, un en construción e outro en proxectos de edificación. Serían títulos a maiores e, ademais, vai aumentar moi sensiblemente, o número de prazas. Aumenta un 44% e, a partir do vindeiro curso, haberá 300 prazas no Centro Integrado de Formación Profesional de Cantería no Concello de Pollo. Cambiando de acordo de Consellería, hoxe, a proposta da Consellería de Medio Rural, acordamos destinar 3 millóns de euros a unha nova edición de axudas para permitir que ao redor de entre 3.500 e 4.000 explotacións agrícolas poidan recibir asesoramento para reducir a carga burocrática e os traballos e as complicacións burocráticas que supón tramitar todas as axudas, especialmente as axudas que se refiren á PAC e á nova PAC, que ten moitas variantes e moitas cargas burocráticas que tamén a Xunta de Galicia pediu que se retiraran, algunhas sí e outras non o conseguimos e, polo tanto, moitos agricultores, non só gandeiros, siguen solicitando e necesitando axuda externa experta para poder tramitar todas as solicitudes é o que se van destinar estes 3 millóns de euros, que van dirixidos a entidades privadas que ofrezcan servizos de asesoramento
ao agro, especialmente en todo o que se refire á tramitación de axudas, e non só eso, tamén darlles información, orientación sobre requisitos legais de xestión dos seus negocios, boas prácticas agrícolas, todo o que ten que ver coa sostibilidade ambiental. A todo isto van dirixidas estas axudas de 3 millóns de euros que convocamos co acordo de hoxe. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Emprego, hoxe acordamos asinar un convenio co clúster da comunicación de Galicia para poñer en marcha un novo programa dirixido a través dos polos de emprendemento, que serían os que sostenarían, dirixidos a emprendedores que necesiten un asesoramento especial en materia de marketing e comunicación para poñer en marcha as súas empresas, as súas iniciativas. Son 120.000 euros inicialmente para implantar este programa por primeira vez. E a idea é chegar como mínimo a 30 proxectos que xa se está detectando a través dos polos de emprendemento que necesitan asesoramento especial, pois desde o diseño da súa imaxe corporativa, marketing digital, desenvolvemento de páxinas web, todo o que ten que ver cos novos xeitos de marketing e comunicación. Tamén a proposta da Consellería de Emprego tomamos un importante acordo que se repite todos os anos, pero non por elo menos esperado, que é a aprobación do calendario laboral para o ano 2025. O acordo adoptado hoxe fixa como festivos propios os mesmos festivos que este ano. O Día das Letras Galegas, 17 de maio, e o Día de Galicia, 25 de xullo. Por recordar, simplemente, a normativa estatal establece 14 festivos anuais de ámbito nacional. Deses 14, 2 son elexidos por cada concello, 9 son de carácter obligatorio e non poden ser sustituídos, salvo que algún deses días coincida en domingo, que é o que facemos agora. O 12 de outubro vai ser domingo e, polo tanto, eleximos o 17 de maio como festivo en Galicia, e os outros son o 1 de xaneiro, o Venres Santo, o 1 de maio, o 15 de agosto, o 12 de outubro, con esa salvedade que este ano coincide en domingo, o 1 de novembro, e os 6, 8 e 25 de decembro. Esos son festivos todos os anos e non se poden cambiar, salvo que coincidan en domingo. E despois hai outros 3 festivos de ámbito nacional que son opcionais. As comunidades autónomas poderían cambiarlos por outros festivos. E eses 3 opcionais son o 6 de xaneiro. En Galicia sempre, agás que coincide en domingo, se mantén como día festivo, e o Día de Reis. O Xoves Santo, en Galicia sempre se mantén tamén como día festivo en Galicia. E outro festivo é opcional entre o 25 de xullo e o 19 de marzo. Hai que elexir un deles. En Galicia, como se dicen todos os anos, este ano tamén optamos por 25 de xullo, Día de Galicia. Por lo tanto, estes serían os festivos para o ano 2025. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Cultura, acordamos unha nova edición incrementando a súa cuantía ata os 1,5 millóns de euros do programa formativo para, o que se chama mentoring, programa Xuventude Mentoring Empresa, que é permitir que a xente nova, entre 18 e 30 anos, poida facer prácticas mentorizadas, é dicir, cun tutor que se ocupa tamén da súa formación en empresas e ao mesmo tempo que se paga por esa formación tamén se lle dá unha bolsa, unha cuantía ao mes a xente moza que se acolla a este programa. Xa digo, teñen que ser mozos entre 18 e 30 anos, a formación mensual vai ser durante 3 meses mínimo de 100 horas e recibirían 660 euros ao mes por ese tempo que estén baixo o programa de mentoring. Un programa de moito éxito, por iso este ano o ampliamos, pasou de 1,2 a 1,5 millóns de euros para facer frente, aparte que se amplía o tempo de prácticas, facer frente ás solicitudes ou intentar facer frente ás solicitudes que outros anos se quedaron fora. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Emprego, acordamos hoxe lanzar unha nova liña de axudas para incentivar a contratación de mulleres en eidos, en ámbitos laborais especialmente masculinizados, é dicir, cunha presencia moi importante, moi desequilibrante de homes nos postos de traballo. Que sectores son? Os que están fortemente masculinizados, pois os que máis, nos dicimos, son o sector da logística, o sector do transporte, o sector da mecánica, o sector do diseño de software e todo o que ten que ver coas aplicacións, sobre todo industriais, na rama das ciencias físicas e químicas.
Son 1,7 millóns de euros e a previsión é contratar entre 75 e 100 mulleres. Son dúas liñas da Axuda, unha para promover contratos indefinidos entre 7.500 e 15.000 euros por cada contrato indefinido dirixido a mulleres nestes sectores fortemente masculinizados, e tamén outra liña para permitir ás empresas realizar traballos que necesitan para acoller, sobre todo as que non tiñan, que as hai tamén, ningunha muller traballando ata o día de hoxe. Son para obras en aseos, vestiarios, espazos para menores, se foran necesarios, é dicir, todas as obras que serían necesarias para que tamén mulleres poden traballar nesas empresas. Cambiando de Consellería de Sanidade, hoxe acordamos lanzar a primeira, virán máis a partir de agora, compra centralizada de material para suturas mecánicas. Estamos falando de dispositivos de uso habitual en moitas das cirurxías maiores, gastrointestinais, torácicas, ginecolóxicas. Se trata, esta compra centralizada vai supoñer que vai ser unha sola compra para todas as áreas sanitarias de Galicia. Ata de agora había unha compra por área sanitaria. O importe son 20 millóns e a previsión de aforro por esta decisión de compra centralizada estará en torno aos 500.000 euros o ano con respecto ao sistema de compra anterior. E outro acordo en materia de sanidade importante é o que nos leva a... Os iniciamos a tramitación dun decreto, a previsión é que antes de que remate o ano pode estar elaborado e, por tanto, en vigor a principios de xaneiro do ano que ven, para regular a entrega a domicilio de medicamentos para pacientes ou ben que teñan dependencia ou ben que vivan en zonas do rural especialmente illadas. Xa se empezou esta práctica durante a pandemia para evitar que se quebrara o confinamento por ter que sair do domicilio a por medicinas e agora, aproveitando esta experiencia, queremos generalizalo para persoas que vivan en zonas moi afastadas no rural ou que sexan dependentes. A entrega sería a idea, por darles algunha pincelada, irán coñecendo según se vaya desenvolvendo este decreto máis detalles, por darles algunha pincelada. E a idea é que a entrega sexa realizada por unhas 5 farmacias máis próximas ao domicilio do paciente, tanto se son dependentes como se viven en zonas aisladas, e tamén nos casos de dispensación de medicamentos hospitalarios, tamén se habilitaría un sistema que prevé este decreto para que se realice unha entrega informada en casa dos enfermos que cumplan estas condicións. Esta posibilidade de entrega a domicilio con estes condicionantes está prevista na Lei de Ordenación Farmacéutica de Galicia e agora o que hai que facelo é normalizalo nun decreto para dar seguridade tanto aos pacientes que a reciban como aos dispensadores e asegurar que este sistema se establece para aqueles que realmente cumplen estas condicións e que o necesite, é dicir, facelo con todas as garantías e regular estrictamente os supostos nos que se poderá acceder a este novo servicio que, xa digo, ata agora era algo moito máis excepcional. Iniciamos a tramitación deste decreto, ábrese o prazo de consulta previa a elaboración do texto e a idea é que todo este proceso leve ao redor de 5 ou 6 meses e que esta entrega a domicilio sexa unha realidade a partir de principios do ano 2025. Cambio de Consellería e de acordo, Consellería de Economía, un acordo ademais dos primeiros 100 días de goberno, que era iniciar os pasos para que xa a partir do mes de setembro este en vigor a medida de facilitar nos polígonos dos que sea a titularidade da Xunta de Galicia, polígonos promovidos por Sestur, facilitar o acceso a solo industrial a custo cero durante os primeiros 8 anos ás empresas que se queiran instalar nestes polígonos. Isto é a culminación de medidas anteriores ventaxosas que había e bonificacións en vigor ahora mismo para as empresas que opten por mercar parcelas en determinados polígonos industriais, rebaixas importantes no precio de compra. Tamén está o réxime pioneiro no seu momento en Galicia o dereito de superficie, polo que unha empresa pode estar ata 30 anos pagando un pequeno canon por ocupación de terreno en un polígono industrial. E ahora damos este paso, xa digo, compromiso dos 100 primeiros días, para que nos polígonos titularidade de Sestur se poida acceder á propiedade sin ter que pagar nada entre os primeiros 8 anos. Os obxectivos son claros: atraer novos investimentos en sectores industriais estratégicos, por lo tanto son os que terán prioridade, mellorar a competitividade do tecido productivo galego. Ás veces
o custo de acceder ao chan é un custo na decisión importante de moitas empresas e tamén, lóxicamente, xerar emprego de calidade, xerar emprego industrial en Galicia. E, penúltimo acordo, antes de darlle a palabra ao conselleiro de Presidencia, é o que ten que ver co impulso definitivo, co trámite que damos hoxe. A idea é, estou falando dun proxecto de lei que será remitido ao Parlamento, a previsión é durante o mes de setembro deste mesmo ano, a volta do Brao. Estou falando do anteproxecto de lei agora mismo para o desenvolvemento e impulso da inteligencia artificial en Galicia. Seremos a primeira comunidade autónoma en regular nunha normativa autonómica todo o que ten que ver co uso da inteligencia artificial. Hoxe o que aprobamos foi abrir o período de consulta pública do anteproxecto de lei, que xa está elaborado, foi unha elaboración complexa, houve unha comisión de expertos, ahora o sometemos á consulta pública para, a idea é, no mes de setembro, salvo que houbera cambios moi importantes respecto ao que agora se vai someter á consulta pública, aprobar xa o proxecto de lei, xa digo, de desenvolvemento e impulso de inteligencia artificial en Galicia. Que obxectivos ten? Por un, darlle seguridade á cidadanía e tamén ás empresas de que queda garantido un uso seguro e ético de inteligencia artificial en Galicia e tamén, por outra parte, atraer investimentos ben sellados a algo novidoso como a inteligencia artificial. Pinceladas da lei. Pois, por exemplo, vai estar garantida sempre a supervisión humana, é dicir, dun funcionario, dun personal da Administración de Galicia nos procesos administrativos que empreguen a tecnoloxía de inteligencia artificial, sempre haberá unha última supervisión humana. Tamén todos os cidadáns terán dereito a estar informados de que procedentos administrativos que lles afectan está intervindo a inteligencia artificial. Haberá un rexistro paralelo de todos os sistemas, todos os procedementos na Administración que estén utilizando inteligencia artificial e tamén se creará a figura do comisionado de inteligencia artificial que ten que velar polos intereses e facer interlocutor entre a Administración e a cidadanía. Decía que este é un dos obxectivos, garantir a seguridade e a utilización da ética cando se empregue inteligencia artificial e tamén un obxectivo económico e incentivo que é estender cada vez máis a tecnoloxía baseada en inteligencia artificial en Galicia. Para eso, a lei habilita axudas específicas para as empresas tecnolóxicas que utilicen inteligencia artificial. Vai haber programas de aceleración de empresas emerxentes no sector de inteligencia artificial e tamén poñeremos a disposición, sobre todo das PEMES, ferramentas de autodiagnose sobre inteligencia artificial. Con isto, o compromiso de ser referente, e seremos, a primeira comunidade autónoma, se se cumplen os prazos previstos, non hai razón para que non sexa así, en dispoñer dunha, como anunciamos no seu momento, en dispoñer dunha normativa autonómica en materia de regulamento de utilización de inteligencia artificial na Administración. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo o Consello de Presidencia, ten que ver con informe que hoxe analizamos e lle demos o visto bueno ao Consello da Xunta de Galicia sobre os prazos pendentes para cumprir na execución dentro do límite temporal establecido dunha infraestructura fundamental para Galicia. Estou falando da conectividade con Portugal e, nomeadamente, da saída sur ferroviaria de Vigo, ese tramo que iría, que é o máis complexo, por lo tanto, que necesita prazos máis certos, que iría dende a ubicación actual, onde chega o tren de alta velocidade, ata o Concello de Porriño. O que foi sometido, o tramo que foi sometido ante estes anos a máis trámites, 15,5 kilómetros, como decía, entre Vigo e Porriño, dado que saben que hai un compromiso ratificado polo goberno portugués, logo do manifesto que asinamos entre a CCDRN e a Xunta de Galicia a semana pasada, ninguén dixo, todo o contrario, decía todo o mundo que estaba garantido o prazo do ano 2032 para que se atopen, para que confluyan os dous tramos. Agardamos casi sesa, e o que fixemos hoxe foi un análise dos trámites que deben ser feitos porque non ten ningún sentido. É certo que o prazo son 8 anos, pero tamén é certo que a execución da obra, dende todos os puntos de vista administrativo, técnico, económico, é moi complexa e, por tanto, é necesario saber os prazos que deben ser cumpridos, os hitos, para que isto sexa unha realidade no ano 2032. Eso é o que establece o informe que os analizamos e aprobamos no Consello da Xunta de Galicia e que agora pasa
a explicarlle máis polo miúdo o Consello de Presidencia, responsable, como saben, en materia de mobilidade. Moi bons días a todos e a todas. Como saben vostedes, a semana pasada, coa asinatura do manifesto en Valença, demos un paso máis para pedir xuntos entre a Xunta de Galicia e a Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal que se dé a prioridade que merece a conexión por alta velocidade ferroviaria entre Galicia e o norte de Portugal. Iso pasa por dotala dun orzamento e un calendario realista que permita avanzar nesta infraestructura. Por iso, no Consello de hoxe, volvemos a reclamar ao Goberno Central a axilidade na tramitación e na dotación de orzamento necesario para levar a cabo. As promesas non son suficientes e queremos que esa conexión con Portugal sexa unha realidade no ano 2032 como manifestamos e como firmamos coa Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal. Saben vostedes que esta conexión tense que materializar en dous tramos diferentes. O primeiro deles, o que é denominado Saída Sur de Vigo, que comprende entre Vigo e o Porriño, e o segundo deles entre Porriño e a fronteira portuguesa, no que temos aínda menos avances, pero tamén é certo que a complexidade, tanto económica como técnica, é moito menor. Se falamos do primeiro dos tramos, a Saída Sur de Vigo, a que coñecemos todos, temos que lembrar que só hai reservado nos orzamentos deste ano 30.000 euros, posto que foron prorrogados, e non se prevé o remate do estudo informativo ata inicios do ano 2025. Esa Saída Sur de Vigo é unha actuación prioritaria para a conexión do AVE con Portugal e unha actuación prioritaria para a execución da conexión ferroviaria tamén da terminal de Bouzas, que é fundamental, e dende logo da Xunta de Galicia vimos reclamando un ramal que nos permita esa conexión coa terminal de Bouzas. E aínda que nos gustaría que non fose así, temos que decir e repetir que co ritmo actual nos preocupa poder chegar ao ano 2032. Comprobamos no pasado mes de maio unha delegación encabezada polo presidente da Xunta co goberno portugués e lle pedimos tamén información hai unhas semanas ao secretario de Estado de Transportes e Mobilidade Sostible que, como comisionado do Goberno Central para o Corredor Atlántico, veu a Santiago a unha reunión coa Xunta de Galicia. Nós non decimos que sexa imposible chegar, pero sí que decimos cales son os pasos que quedan para poder acadar ese hito do ano 2032. Lévase falando da Saída Sur de Vigo dende o ano 2006. E esperando, dende o ano 2020, cando a Xunta de Galicia propuxo crear un grupo de traballo entre o Ministerio e a Xunta de Galicia, un grupo de traballo técnico para poder afrontar este proxecto estratégico. En 2021 o Goberno axudicou un novo estudio de alternativas, cun prazo de redacción de 12 meses, donde incluía a conexión coa terminal de Bouzas. Pero no ano 2022, o ano seguinte, anúnciase a licitación do estudio informativo por 18 meses, sen incluir o ramal de Bouzas, que é o punto exacto no que nos encontramos, no que nos atopamos a día de hoxe. Por lo tanto, en xuño pasado asinouse o contrato que está en execución e tal e como se confirmaron diferentes fontes e o propio secretario de Estado, vamos a ter disponible ese estudio informativo a principios do ano 25. Hai que ter en conta que hai que someter a información pública e, no mellor dos casos, quedan pendentes os seguintes trámites. Ano e medio para unha tramitación ambiental, que nos situaría en setembro do ano 2026. A continuación, 3 anos entre a contratación e a execución do proxecto, que nos situaría en setembro do 29. E, por último, entre 5 e 6 anos para a licitación e a execución das obras. Por lo tanto, nos pasamos dese ano, dese obxectivo 2032, o que se teñen comprometido tanto o Goberno portugués como parece que o Goberno central. Si, ademais, pensamos que nos quedaría o segundo tramo entre o Porriño e a fronteira portuguesa, a pesares de, como dixen e adiantei, non é un tramo con tanta complicación nin técnica nin orzamentaria, lóxicamente, isto nos fai sospeitar que nese ano 2032 non vamos a chegar. E non podemos olvidar que nos quedaría o último punto de conexión, a conexión final, que é unha nova ponte internacional na que os dous gobernos se teñen que poñer de acordo. Por lo tanto, creemos que é necesario seguir insistindo
nestas datas, seguir insistindo de que temos o tempo en riba e que, na medida que nos despistemos nalgún dos trámites, nalgún dos procesos dos que quedan pendentes por axudicar ou por realizar, non vamos a ser capaces de chegar no ano 2032. Por tanto, creemos que é necesario poñer o foco nesa data, poñer o foco en todos os trámites e pedirlle, neste caso, o que non corresponde ao Goberno español, que cumpla con todos e cada un dos trámites pendentes para poder adiantar e poder chegar en tempo a esa data. Nada máis e moitas gracias. Se teñen algunha dúbida acerca disto. Gracias. En relación cos acordos do Consello, na saída de información pública dese texto sobre inteligencia artificial para velar pola seguridade e pola ética no uso desa nova tecnoloxía, non sei se se especifica nese primeiro texto básico a prohibición cando se fala de atraer investimentos de empresas chinesas ou americanas na liña do que preocupa na Unión Europea ou no Goberno de España. É unha segunda cuestión, se me permite, máis de ámbito local. De cara a esta legislatura, que posibilidades de diálogo e de entendemento parlamentario ve co Bloque Nacionalista Galego tras o resultado do Congreso da UPG, da Unión do Pobo Galego, que reelixiu a Néstor Rego e que se mantivo nas teses socialistas e independentistas? Gracias. Sí, bueno, respecto á primeira pregunta, salvo a da consulta pública que agora se inicia e podría haber aportación en el sentido de considerarse, non hai ninguna previsión específica ao respecto, e máis ben garantir a seguridade e a confianza dos usuarios en que en procedementos, insisto, eso o contido fundamental da lei, en que os procedementos que a partir de agora utilizará a Xunta de Galicia baseados en inteligencia artificial nunca perderán nin a perspectiva humana nin os códigos éticos que deben previr calquer desviación no recto cumprimento deses procedementos. Insisto, a salvo das consultas públicas e das aportacións que poida haber. E respecto á segunda pregunta, mire, iso é unha boa pregunta, se me permite, para facer ya a outra parte contratante, entre comillas, que podría ser o BNG, e hai unha serie de acordos fundamentais nos que a mí, como presidente da Xunta de Galicia, me gustaría moito ter o acordo, o consenso con outras forzas políticas. Despois do Congreso celebrado ante polo UPG, temome que vai ser complicado, porque onte, na miña opinión, vimos que a UPG é o BNG cando lle quitas a maquillaxe e lle quitas o Photoshop, que estaba instaurado clarísimamente durante a campaña electoral, pois todo aquilo que negaba en campaña onte foi reforzado. O primeiro é fundamental, obxectivo, independencia, primeira prioridade política, esa insistencia en que hai que fixar ideolóxicamente conceptos na xente, casi lavar un pouco ideolóxicamente o cerebro das persoas para que eses postulados queden fixados nos votantes do BNG como algo fundamental e, polo tanto, creo que agora supoño que as voces máis visibles intentarán suavizar o que antes acordou, pero o que antes acordou quedou clarísimamente ratificado. É o de sempre, blanqueado en campaña e agora sin Photoshop e sen maquillaxe. Por lo tanto, o gallá que todo eso non impida chegar a acordos polo ben de Galicia, pero me temo que cando a finalidade é o comunismo, a independencia
o monolingüismo e a fixar posturas ideolóxicas nas persoas para asegurar o voto, iso casa moi mal, dende logo, coas propostas que ten o Partido Popular e a Xunta de Galicia. Ainda así eu non renuncio a chegar a acordos. Boa tarde, señor presidente. A semana pasada, desde o Concello de Santiago, informaron de que lle remitiran ao Goberno galego o estudio que fixeran pedindo que se fixase un imposto autonómico ao turismo, non? Ao largo destes días, outros concellos como Grove dixeron que vían ben ese tipo de posibilidades, e a pregunta é se desde o Goberno galego abriríase a porta a esa posibilidade. A parte a alcaldesa urxíalle a facelo polo tempo que corría, dicía, para iniciar os trámites de cara a posible aprobación dese imposto. Grazas. Sí, bueno, a alcaldesa urxía, pero eu quero recordar que o documento eu o solicitei no mes de outubro e empezou a decir que o tiña disponible, pois haberá 15 días. Por lo tanto, nos seremos bastante máis rápidos na resposta que o Concello de Santiago na súa entrega inicial. Por lo tanto, bueno, saben vostedes, o director da Agencia Galega de Turismo fixo algunha consideración, nada máis recibilo. Agora estamos facendo un estudio máis pormenorizado, pero, en todo caso, se iso fora para adiante, eu volvo a decir que despois do estudio pormenorizado diremos as correccións que creo que hai que facer, pero eu non me nego, a Xunta de Galicia non se nega, temos a nosa opinión sobre a taxa turística, pero tamén é certo que, ao final, é unha posibilidade de cada concello, e se fora para adiante, teria que ser unha habilitación legal para crear o tributo, e despois cada concello, sobre unha regla xeral, sobre un marco xeral, podría acollerse, se así o estimo oportuno. Por tanto, é certo que por ahora hai 313 concellos en Galicia e só 2, o Concello de Santiago máis claramente e o Concello do Grove, certo, como posibilidade, se teñen manifestado. Agora, se houbera unha habilitación, cumprindo unhas condicións, sería unha habilitación xeral. Por tanto, imos estudialo. A mí, volvo a decir que o que me preocupa non é que existe unha taxa turística, me preocupa que esa taxa turística poida dar a imaxe non desexada e non real dunha Galicia masificada e que xa non pode nin soportar e, polo tanto, teñe que poñer medidas para frenar a afluencia de visitantes. Creo que non é así. Eso non quere dicir que non haxa coordenales, eso non quere dicir que unha taxa turística ben orientada, se algún concello, asumindo tamén as consecuencias de implantala a desesa, esa pode ser unha posibilidade. Xa digo que contestaremos o maior brevidade posible a proposta que nos acaba de remitir o Concello de Santiago. Hola, boa tarde, presidente. Sobre os asuntos do Consello, quería preguntar si para o reparto que van facer as farmacias a partir do vindeiro ano, se a Xunta vai habilitar algún tipo de financiamento ou axudas para estes negocios, para os gastos do financiamento. E logo, sobre outros asuntos, quería preguntar que lle parece o diálogo en torno á reducción da xornada laboral e que se isto se vaya para diante, e cal vai ser, por outra banda, cal vai ser a postura de Galicia na conferencia sectorial, que creo que é o mércores, sobre o reparto de menores migrantes, e sobre a postura de Vox, que xa ameazou con romper os pactos autonómicos co PP en función da postura que estes teñan nese reparto. Gracias. Sí. Non sei. Sí, respecto á primeira pregunta. Bueno, a verdade é que o texto, que agora empeza a súa tramitación, hai un borrado de texto elaborado, tivo bastante diálogo co sector, tamén co sector das oficinas de farmacia, e, por lo tanto, asumimos que este servicio, por eso hai que regular moi ben as condicións, os posibles beneficiarios ten un coste engadido, e, lóxicamente, terá que ter o seu reflexo, non sei cal vai ser a cantidade, pero asumimos que é un servicio novo e, por lo tanto, terá os seus custos. Agora xa digo que empeza o procedimento de elaboración, aínda que suba un proceso de escoita, insisto, según me transmite a Consellería de Sanidade, intenso durante estes meses, e saberemos finalmente, lóxicamente, se ten un custo, que supoño que en algúns casos o terá, haberá que arbitrar as medidas para facerlle fronte. A seguinte pregunta, a miña opinión sobre a reducción da xornada. Bueno, mire, eu, sinceramente, hai que falar dos dereitos dos traballadores, tamén das condicións en que as empresas poden cumprir. Por lo tanto, a miña opinión é que isto, bueno, a golpe de ocurrencias, en diálogo entre todas as partes, como parece ser que isto se fixo, según están dicindo todos os representantes empresariais, ten pouco sentido. Este tipo de medidas, sin buscar un consenso, por lo menos un mínimo consenso, por lo menos sin intentalo,
solen levar ao fracaso. Moito máis nestes momentos onde temos un problema de productividade e onde, ao mesmo tempo que unha reducción desornada, que, insisto, é perfectamente plantexable e legítimo, ao mesmo tempo hai un problema que non podemos descoñecer de dificultade para cubrir moitos postos de traballo e dificultade mesmo para desenvolver e abrir novas liñas de produción por estas vacantes. Por lo tanto, parecen dous aspectos diferentes do conxunto e que deberían ser tratados con diálogo, con consenso, sin imposicións, non nin como pantallas de fume, nin como ocurrencias dende algún ministerio. E respecto á terceira cuestión, este é un tema moi delicado. Efectivamente, vai haber unha conferencia sectorial o mércores que ven. Por tanto, aquí creo que temos que aplicar máis que nunca o sentidiño que decimos aquí. De logo non ten que haber hostilidade frente a que un problema social, un problema que hai que atender, sen ninguna dúbida. Galicia sempre foi unha terra solidaria, pero a solidaridade ben exercida e necesita unhas condicións para garantir precisamente que se presten condicións, valga a redundancia, aceitadas. Por lo tanto, o que non pode o Goberno central, na miña opinión, é non ter ningunha política ao respecto, ver que efectivamente se está producindo unha avalancha e pensar que a única solución, o único que ten que facer é traspasarlle a cuestión ás comunidades autónomas, dicindo que son as que teñen que acoller a estes menores non acompañados, e así se solucionou o problema, porque máis é que non se vai solucionar, vai ser unha cuestión permanente, todo polas cifras que se nos están adiantando. Isto require uns recursos económicos, unhas reglas de actuación, un sistema para previr este tipo de avalanchas no futuro, cando menos regulalas, atender, ao final, que o que se trata a estes menores que veñan as condicións aceitadas. Xa digo, que xa tivemos un precedente anterior, vimos a improvisación do Goberno, é certo que non se trataba de menas, ou polo menos non menas maioritariamente, pero se resolveu dun día para outro, con moi pouca información, deixando casi o albur das comunidades autónomas un sálvese quen poda. Isto non pode ser. As comunidades autónomas, lóxicamente, teñen que colaborar, pero non poden ser aquelas as que se traspase o problema e que o Goberno central pense que xa o solucionou así. Respecto ás declaracións do Vox, mire, eu volvo a decir o de sempre, me alegro moito de non ter extremismos na política galega, polo menos de que sexan minoritarios. Este tipo de declaracións creo que non levan a ninguna parte. Galicia é unha terra solidaria, pero por iso pedimos unha regulación, facer isto en serio e non simplemente que o Goberno central se saque o que é un problema evidente de encima traspasando as comunidades autónomas. Eso tamén é certo. Boa tarde, presidente. Sobre esta última cuestión, quería preguntar a respecto das declaracións de Miguel Tellado, que comentaba que, para frear un pouco a chegada dos migrantes habería que sacar a Armada a facer que non cheguen as augas das nosas costas. E sobre outra cuestión, quería preguntar sobre as declaracións que deixou na súa entrevista na SER o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sobre dúas cuestións. En primeiro lugar, sobre o tema da implantación do proxecto de Altri en Palas de Rei. Comentou Díaz Castroverde que o asunto podería chegar a xudicializarse debido a presenza dos milleiros de alegacións que se presentaron contra o proxecto. E sobre outra cuestión que comentou Díaz Castroverde, criticaba afeaba o Partido Popular as críticas que lle fai o Tribunal Superior pola paralización dos eólicos, sinalando un pouco o magistrado Luís Villares polo seu pasado como ex-líder das Mareas. Un pouco o que me pode comentar disto. Grazas. Non enteño. Sí, mire, en primeiro lugar, eu non entendía as declaracións de Miguel Tellado nese sentido. O que dixo é que o que non pode ser é que non haxa ningún control sobre as nosas fronteiras, as aguas territoriais, e que todos os países o están exercendo. Eso non quere decir que sexa para impedir que chegue ninguén ás nosas costas, pero sí para regulamentalo e que, dende logo, que non haxa absolutamente ninguna presencia e que sexa unha entrada masiva sin ningún tipo de control ou regulamentación. Insisto, o están facendo outros países, creo que é algo normal, tanto como poñer, que o contrario sería decir, poñer de manifesto o que está pasando agora, que a chegada é absolutamente libre, que despois as comunidades autónomas somos as que nos temos que facer cargo da xente que este chegando. Volvo a decir que non digo que non, vais unhas condicións e vais unhos recursos orzamentarias, pero creo que facer o que están facendo o resto dos países de Europa que teñen costas e os que estaban chegando agora en menor número,
estes desembarcos masivos creo que é algo normal. Eso non quere dicir que estén para impedir nin para facerles dar a volta, pero deso a que non haxa absolutamente ningún control, creo que a maioría da xente está de acordo en que algún tipo de control e de presencia, lóxicamente, temos que ter. Respecto á segunda pregunta, non, creo que, efectivamente, nos dixemos, a Xunta de Galicia, e de logo me reitero, nas consecuencias que están producindo a paralización de moitísimos procedementos que agora mesmo se estaban producindo en Galicia, pero que iso é unha realidade, e que o criterio está sendo diferente ao resto de tribunais superiores noutras comunidades autónomas e nos que dependen do Goberno central, cando non é o Tribunal Superior de Xustiza, instalacións aquí en Galicia, cando non é o Tribunal Superior de Xustiza, pola potencia o que ten que decidir. Isto é unha realidade. Está tendo consecuencias, dixen varias veces, que é para suministrar proxectos industriais que poden estar en cuestións se non teñen este suministro de enerxías renovables. Por lo tanto, o que poñemos de manifesto é unha realidade e non, entendo que non creo que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, por menos o seu presidente, se teña que sentir molesto. Entendo que non se sentiu polo que constatar unha realidade do que pode producir. Celebramos, ademais, que os mesmos que decretaron a paralización entendan que a resolución sobre esa paralización debe ser, nun sentido ou noutro, clarificada canto antes. Esa petición de procedimento prioritario que o mesmo Tribunal Superior lle facía ao Tribunal de Justicia da Unión Europea creo que é absolutamente normal e creo que demostra que son conscientes dos efectos que esta paralización, que só se produce aquí, está supoñendo. E respecto ao magistrado concreto polo que vostede me preguntaba, a Xunta de Galicia presentou unha recusación sobre un procedimento concreto. Fíxese vostede que razón teríamos que o propio magistrado astívose en canto esa recusación se presentou. Por lo tanto, creo que está claro que podería haber unha colisión de intereses, pero eu sempre digo mesmo, cando non estamos de acordo con algunha actuación judicial, o que facemos é utilizar as ferramentas legais que temos ao noso alcance. Vostedes non me escoitarán descalificar persoalmente, sin piedade, a algún magistrado ou algún tribunal, me guste ou non me guste o que están facendo. Se crees na xustiza, podes combatir as resolucións cas que non estás de acordo cos ferramentas judiciais, que é o que está facendo e procesais, o que está facendo a Xunta de Galicia. Xa, eu deixo para outros membros nomeados do Goberno Central, e aquí en Galicia se produce a veces tamén, non me escoitarán a min, ni creo que a ningún membro do meu goberno, ni siquiera do meu partido, facelo, entrar en descualificacións persoais e entrar en insinuacións, non insinuacións, acusacións directas entre a ideoloxía e o sentido das resolucións judiciais. Agora, cando non estamos de acordo, ou creemos que pode haber algunha colisión, utilizamos as ferramentas como fixemos e creo que por agora acertadamente. Sí, presidente, non sei se teñen o dato estudado de cantos pacientes se poderían beneficiar do decreto. Pois, a verdade é que non sei se está na memoria da lei que os sometimos, a verdade é que ese dato descoñezo, eu podo dicir si existe a Consellería de Sanidade. Supoño que sí, que haberá un universo probable que este estudado, porque, como decía, ademais, hubo unha experiencia previa na pandemia, non era exactamente os mesmos suxetos, a pandemia era para evitar que romperan o confinamento, pero supoño que ese dato yo poden facilitar na Consellería de Sanidade. Moi ben, moitas gracias.